Chámase cultura castrexa a civilización que se desenrolou no noroeste da península ibérica dende o século VIII a.C. ata a súa conquista polos romanos no século I. A zona de influencia da cultura castrexa esténdese pola Galicia actual e o norte de Portugal. Naceu cando povos de orixe celta, procedentes do centro de Europa, foron achegándose ao noroeste de Iberia e se fusionan cos seus antergos habitantes, os constructores de monumentos megalíticos. Os recén chegados impóñense porque traen consigo novas tecnoloxías, o dominio do ferro e as técnicas de fortificación. A sociedade castrexa está deseñada para facer a guerra. A forte personalidade propia da cultura castrexa é producto da fusión dos poboados de bronce cos novos de ferro durante case que 800 anos. Hoxe en día, aínda coñecemos moi pouco sobre estes devanceiros da idade do ferro, mas podemos achegarnos a eles a traverso dos restos materiais e polas descripcións de historiadores gregos e latinos. O mestre da arqueoloxía galega Cuevillas define así aos castros. Son recintos fortificados de forma oval ou circular, provistos dun ou varios muros concéntricos, precedidos dun foso e situados nos cumios de outeiros e montañas. Naquela sociedade guerreira, os castros eran fortalezas defensivas, ubicados estratégicamente en lugares de fácil defensa e control do territorio. Buscaban a cercanía da auga ou dos ríos para resistir máis tempo en caso de asedio. As defensas dos castros eran moi completas. Estaban constituídas por foxos de varios metros, por taludes ou terraplens de terra e cachotes, e por varias murallas de pedra que circundaban completamente o recinto castrexo. Ás veces as defensas se completan con pedras fincadas, pedras afiadas clavadas no chan, que obstaculizaban o acceso ao castro. Pero o que máis chama a atención das defensas castrexas son as súas sólidas murallas, cunha anchura media de 3 a 5 metros, e que podían chegar aos 10 metros de altura. A entrada no recinto defensivo nunca era directa. As portas de acceso estaban protexidas por labirintos e baluartes especiais que defendían de calqueira ataque inimigo. As casas eran de pedra, de planta circular ou oval, de 5 metros de diámetro e 5 de altura.
Os muros da casa, de mampostería, é case que medio metro de espesor. Os teitos eran de palla barro sostidos por un poste central. O chan era de sábrego ou terra machacada, nel dormían os membros da familia. E un banco de pedra circundaba a vivenda. Apenas tiñan ventás, a ventilación facíase a traverso da porta da casa. Por mor das reducidas dimensións da casa, un vestíbulo prolongaba o espacio habitable. Nel atopábase o forno, os muiños e as grandes olas para os cereais ou líquidos. As casas estaban repartidas polo recinto de xeito irregular e caótico. O espacio habitable íase acomodando segundo as necesidades. O normal era que cada familia vivise nun barrio. Un barrio é un recinto amuralado onde se ubican varias construccións: a vivenda, os silos ou graneiros, o almacén, a corte. Os habitantes dos castros eran moi individualistas. As construccións aparecen separadas entre sí sen paredes medianeiras. Non parece existir planificación urbanística. O castro íase facendo segundo as necesidades dos seus moradores. Atópanse construccións especiais como fontes, estanques, fornos, casas moi grandes que puideron ser lugares de xuntanzas e ritos religiosos.